La crisis del 98 acelera el proceso de transformación de algunos regionalismos en nacionalismos. El regionalismo catalán había comenzado a desarrollarse a lo largo del último tercio del siglo XIX. Movimientos culturales como la Reinaixença potenciaron el conocimiento y el desarrollo de la lengua y la historia de Cataluña y reivindicaron la existencia de una identidad catalana propia. Con el tiempo, estos movimientos culturales fueron adquiriendo mayor peso político hasta convertirse en plataformas de afirmación regional que reivindicaban instituciones políticas y administrativas propias. Aquí, en este salón del Ayuntamiento de Manresa, los dirigentes de la Unió Catalanista habían aprobado en 1892 las bases para la elaboración de una constitución regional catalana que reclamaba amplias cotas de autonomía para Cataluña. Ahora, tras el desastre, este proceso se acelera. Los catalanistas aspiran a potenciar su propia identidad nacional y a distanciarse de España, a la que consideran una nación envejecida, cuando no muerta, incapaz de modernizarse para incorporarse a las corrientes europeas. Así surge la Lliga Regionalista de Cataluña, un partido catalanista de centro-derecha que dominará la política catalana durante las dos primeras décadas del siglo XX. Prat de la Riba y Francesc Cambó son sus líderes más destacados. En 1898, Sabino Arana es elegido por primera vez diputado provincial de Vizcaya. 3 años antes, Arana había fundado un nuevo partido, el Partido Nacionalista Vasco. El partido de Arana nace con el propósito de defender el modelo de la sociedad tradicional vasca, a la que considera gravemente amenazada por su rápida industrialización y por la riada de inmigrantes de otras provincias españolas que han llegado a Vizcaya en busca de trabajo. El lema del PNV es Dios y ley vieja, es decir, fueros y tradiciones. Sabino Arana defiende un nacionalismo radical basado en la raza, en la lengua y en la religión. El PNV aspira a la unión de todos los territorios vascos y a su independencia de España. En Galicia, el regionalismo nace de la pluma de los intelectuales que, como Rosalía de Castro, rescatan el uso literario de su lengua. Esa es también una manera de denunciar el olvido secular del Estado hacia Galicia, una región abandonada y deprimida. O galeguismo político xorde entre os anos 1840 e 1846, cando un grupo de estudantes e profesionais xúntase para dar forma a unha primeira definición de Galiza como unidade histórica e cultural. De mentalidades avanzadas para a época, traballan a prol dun sistema político máis democrático e descentralizado. Teñen conciencia de que a división administrativa de España en provincias está perxudicando a Galicia, posto que desapareceu a unidade de Galicia. Non existe Galicia, hai Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra. É provincialista, isto é, defensora dos direitos esmagados da Galiza, que fora dividida 13 anos antes por orde de don Javier de Burgos, ministro de Fomento, en 1833, en 4 anacos. E reuníanse na Academia Literaria de Santiago, onde recibían as correntes máis innovadoras do pensamento europeo que nas aulas universitarias daquela non tiñan cabida. Asumían os postulados da esquerda liberal, que era a esquerda do momento, a máis esquerda do momento que se podía ser, pero, aparte deses postulados,
pois empezaron a colocar a Galicia como centro das súas preocupacións. O levantamento que se inicia o 2 de abril de 1846 e no que participa como un batallón literario esta xuventude universitaria que se incorpora ao levantamento non solamente como militares, sino prestando servicios de espionaxe, servicios de propaganda, etc. Este movimento vai a estar controlado por o sector galeguista, por o sector provincialista. Eles constitúen unha xunta superior do Reino de Galicia, en donde a voz, a forza ten o presidente e ten sobre todo Antolín Faralda. Este movimento fracasa por distintos motivos, deixou unha estela de mortos, e logo, sobre todo, pola represión brutal do capitán xeneral Villalonga, que manda a fusilar en Carral a 13 oficiais, ningún era galego. Os galegos conseguiron escaparon a Portugal. Permaneceron aquí en Santiago, en Galicia, pero sobre todo en Santiago, algunhas persoas que serviron de ponte entre esa primeira xeración de provincialistas e a segunda. Estos que loitaran por unha alternativa en favor de Galicia, danse conta que é imposible neste momento manter o protagonismo político, porque eran perseguidos. E entón, eles empezan a fundar un movimento de outro carácter máis cultural, e justamente neste intre é cando se recupera o idioma. Ten como actividades principais, por un lado, impulsar o rexurdimento literario da lingua galega, e, por outro lado, unha prensa, seguindo a tradición da primeira xeración, unha prensa provincialista bastante activa, bastante importante. Os Murguía, os Aurelio Aguirre, os Eduardo Pondal, a mesma Rosalía, ouviran falar daqueles sucesos arredor dos mártires de Carral, pois en 1856, o 2 de marzo, exactamente vanse reunir nas proximidades de Compostela, en Conxo, nun xantar de irmandade entre operarios, entre obreiros e estudantes. O galeguismo empeza a actuar políticamente como tal. E proba diso é que, aínda que moi febles, xurden as primeiras organizacións políticas especificamente galegas e especificamente galeguistas. Converxen todas as tendencias ideolóxicas que se dan neste regionalismo galego. As tensións xurden rapidamente no seo da asociación e levan a esta a que, bueno, pues que desaparezca con bastante rapidez tamén. Ele é o primeiro que, á altura do ano 1864, na introducción á súa historia de Galicia, no primeiro tomo, é o primeiro que distingue claramente entre Estado e nación. Murguía di que o Estado é unha realidade política, estrictamente política, mentras que a nación é outra cousa. A nación é unha comunidade de xente que participa dunha especie de elementos obxectivos común, unha raza, unha historia propia, unha lingua propia e, sobre todo, unha vontade de querer ser distintos. E justamente é no ano 1904 cando Murguía publica o artigo na temporada de Mondariz dicindo a necesidade dunha academia galega para crear un corpo que faga posible unha gramática, que faga posible un diccionario do galego e, sobre todo, que axude a regeneración intelectual deste país. Cando marcha para Cuba, Curros leva no peto o artigo xa publicado. Aos poucos meses, constitúese en La Habana a Asociación Iniciativa e Protectora de la futura Real Academia. Non pode haber país sin o que podíamos chamar os símbolos dese país. A Real Academia Galega ou a Academia Galega tivo un papel decisivo na fixación de todas estas cousas. É dicir,
Era a única institución, como non había poder político galego, a única institución que tiña autoridade suficiente para que un símbolo pudera ser aceptado como representativo de Galicia ou non.